Son José Manuel Fernández Villar e son o responsable de SAD Busto Corzón. Eu xa cando vou pa cama vou pensando xa no día de mañá, non? Levántome ás 6 da mañá, desayuno, un tazón de leite únicla, e viño pa granxa ás 6:15 da mañá, e aí xa empeza a miña labor. O cuidado das vacas, as vacas queren moitos mimiños. Eu digo sempre que lles falta falar, porque entenden como a nós, perfectamente. E canto mellor cuides a vaca, mellor vai a estar, máis leite vai dar e o leite vai ter mellor sabor, que vai ser un leite, como digo eu, sin estrés. E traballar no que che guste é moi bonito. Estar en contacto cos animais, estar no medio rural, a naturaleza, e ver que estás sacando un produto bo, sinteste de verdad que moi, moi orgulloso de estar aquí.